No Coruñés Concello de Oleiros atopamos unha casa excepcional, pois por fora está totalmente oxidada e isto aconteceu de forma completamente intencionada. Para comprender por qué, imos vos presentar quen a ideou, que non é outro que o irmán da súa propietaria, un arquitecto chamado Miguel Plata. Estamos. Boas tardes. Olaia. Boas tardes. Que tal? Bueno, hoxe aquí imos a coñecer unha casa oxidada. Que é dun material que se chama acero cortén e que ten a cualidade de que se autooxida, de maneira que acaba protexendo a propia casa. Pero como é iso de que se autooxida? Te o poñes sin oxidarse, e co tempo e a lluvia e os inclemencias do tempo se vai cubriendo de óxido, entón se protexe a sí mismo. Con lo cual, para climas moi salinos ou lluviosos como en Galicia, pues é moi adecuado. Además, cromáticamente era moi boa co entorno. Por dentro non terá nada que ver, non? No, é moi diferente porque é o como contrario. Por fora é duro, industrial, é resistente, por dentro é aconsedor e cálido. Pois a ver entón como é por dentro. Vamos para dentro, entón. Que contraste tan inmenso o óxido con este acero inoxidable tan limpo, non? Este acero inoxidable é un acero efecto espello, que ten a cualidade de que refrexa o entorno, con lo cual, en unha parcela tan estreita como esta, podemos duplicar o efecto do xardín e hacerlo moito máis aberto visualmente. Además, contrasta moi ben co acero cortén, con lo cual temos esa dualidade de a parte pesada, densa, oxidada, coa livianidade do acero inoxidable, que é todo o contrario. A casa, o volumen tan pesado parece flotar. Entón, a maiores de ter este espazo que como íntimo, temos tamén este espello que casi como último antes de sair, non? Sí, de feito é o último antes de sair de casa e o primeiro antes de entrar. Que o interior, se queréis entramos, o vemos. Claro que detrás sí. Deste espello temos un interior. Bueno, Miguel, aquí descubrimos xa outro material que é a madeira, non? En contraste co que estábamos vendo fora. Sí, queremos dar ese punto cálido de acosidor do interior da casa, entonces por eso ponemos este material, que é roble natural, cun barniz que é o mínimo posible, para que parezca o máis natural posible. E tamén é bastante sorprendente as entradas de luz. Sí, estas entradas, o que tenemos varias franxas verticales, que o que pretenden é que ao mesmo tempo que entre a luz, podamos ter intimidade cos veciños. É dicir, por iso son tan estreitas e tan alargadas e se abren hacia o exterior. Buscouse de alguna maneira esta verticalidade, non? Sempre, sempre, porque este pretende ser un espacio moi monumental. O recibidor, cando chegan invitados a entrar de casa, é que impresiona un pouco. Da que a casa é moi luminosa, está moi estudiada a luz natural para realzar, sobre todo, a circulación na propia casa. Por exemplo, esta luz vertical nos chama a atención ao entrar, con o cual sabemos que o tránsito hacia a zona máis pública da casa é por aquí arriba. E, a la vez, ahora non se percibe moi ben, pero se ponemos aquí a má de baixo, temos unha luz de baixo do pasamanos, con o cual nos marca a dirección hacia arriba, e, cando chegamos arriba, tamén se junta con todas as líneas verticales que nos siguen conduciendo hacia o interior da estancia principal do salón e do comedor. E aquí chegamos á cociña. Bueno, quen diría que aquí hai unha cociña? Sí, intenta ser unha cociña e non ser unha cociña ao mesmo tempo, porque é unha cociña, pero está moi aberta, é a zona de desayuno. Por exemplo, aquí te sentas na mañá e podes desayunar vendo a maravillosa paisaxe que temos enfrente e disfrutando da luz natural.